Ola a todos, son Rocío, son membro da Asociación Cultural Entroido de Mugares e vimos aquí a presentarvos este ano como vai a ser o noso Entroido. Este ano teremos 4 días de Entroido que serán o 7, o 8, o 15 e o 17. Temos o día 7 co segundo ciclo das conferencias sobre o Entroido e este ano temos de invitados a Carlos Ares, que é un estudoso das nosas costumbres e vai a presentarnos o libro Animalario do Entroido Galego. Tamén vamos a ter os compañeiros da Mezquita, o Entroido dos Galos da Mezquita, e falarános o noso presidente da recuperación de unhas figuras que temos este ano, que é o burro, o cura e o galo. O día 8 pola mañá vamos a facer o domingo corredoiro, a saída da misa, ás 12 da mañá vamos a ter o xogo do galo.